A zona de Espiñeiro está libre xa de residuos. Nos últimos anos o lugar converterase nun vertedoiro ilegal, onde se acumulaban toneladas de lixo. A actuación de rexeneración levada a cabo pola Demarcación de Costas do Estado, en colaboración co Concello de Outes, permitiu a recuperación deste espazo, cun gran valor medioambiental. Nos levábamos falando meses facendo xestións con costas, a demarcación de costas do Estado aquí en Galicia, bueno, pois porque parte dese terreno onde se situaba este vertedoiro pertencíalle ou estaba dentro do que sería da propiedade de Costas, non? E, bueno, finalmente chegamos a bo porto, Costas tramitou un proxecto implicando, bueno, neste caso a empresa Traxa e durante 2 semanas levouse a cabo a retirada de escombro, de varias toneladas de escombro e, bueno, deixamos ese espazo, bueno, pois como debe estar, sen este lixo que era un problema medioambiental e tamén paisaxístico de primeira orde, non? Pero o Concello xa ten en mente unha nova actuación para a zona. Da man da propia Demarcación de Costas estuda agora diversas opcións para poñela en valor, o tratarse dun espazo natural, que está incluído na rede de espazos naturais protexidos a escala da Unión Europea, mediante a figura da Rede Natura 2000. Nas conversas que tivemos ao longo destes meses con Costas de Galicia, bueno, pois tratouse tamén a posibilidade, non, de levar a cabo algún tipo de actuación de posta en valor deste espazo, non? Estamos aínda traballando nese sentido. É verdade que o máis importante era retirar todo o escombro, todos os residuos que ali había. Agora estamos vendo a posibilidade, bueno, pois de poñelo en valor, mesmo con algún tipo de actividade que promocione, bueno, pois xa que se trata dun espazo onde aniñan moitas aves, bueno, pois promociona o turismo ornitolóxico. Temos que ver as opcións, hai boa sintonía con Costas, coa demarcación de Costas, bueno, ora o que temos é que concretar que se pode facer, non? Pero, bueno, o máis importante, como digo, é que se retirara este vertedeiro.